Na primeira autonómica, o Taragoña conseguiu a súa primeira vitoria da tempada fronte ao Cruces por 4 goles a 3. O Unión venceu na súa visita ao golada 1 a 2 e o Cidade de Ribeira non puido pasar do empate na casa contra o Preña. No grupo da Costa, o volantes de baño impuxose 2 a 3 ao Corme. Boa xornada por os equipos do Barbanza na primeira autonómica con tres vitorias e un empate. Por un lado, o Taragoña conseguiu seu primeiro triunfo ligueiro diante do Cruces na Lomba por 4 goles a 3 Diego Collazo cun doblete, Alberto Laiño e Manuel González no último minuto desequilibraron o marcador a favor dos rianxeiros que saen por primeira vez en toda a tempada do último posto da tabua con oito puntos. Doutra do banda, a Unión segue a súa xeira de triunfos e venceu na súa visita a un campo complexo como o da golada por un gol a dous. Dous tantos de Conde e Jorge nos primeiros 25 minutos deixaron encarrilado o encontro para os de asados. Ainda que xusto antes dos descansos de agolada puxeron o definitivo 1 a 2. Con este triunfo, o cadro de Luisito volvese a meter nos postos de promoción como terceiro clasificado con 25 puntos. O único equipo da comarca que non puido sacar os tres puntos foi o Cidade de Ribeira, que non foi quen de pasar do empate sen goles fronte ao Preiña. Os visitantes plantexaron un encontro lento e coa intención de sumar na fiaiteira, e lograron -o. Nos últimos minutos puido caer a vitoria tanto para un lado como para o outro. Os de Manuel Ángel con este empate son líderes con 30 puntos. No grupo da Costa, o Volantes de Baño sumou un importante triunfo Na casa do Corme por 2 goles a 3, os Muradán remontaron dous tantos de desvantaxe para vencer e poñerse sextos con 16 puntos a 3 da promoción de ascenso.